un momento, dame un minuto que me vas a agradecer, por favor, espérate un segundo. Mañá, día 20, ás 19 horas, no Centro Cultural La Violeta, na Rúa Maspons número 6, na Vila de Gracia, faise a conferencia As marxes da música, de Mario Cortizo. É unha conferencia sobre as cantareiras. É a gran conferencia das cantareiras. Esta conferencia está pensada e feita moito antes de que a Real Academia pensara en homenaxear as cantareiras. Moito antes. Esta conferencia xa se levou a Berlín, xa se levou ao Canadá, xa se levou aos Países Baixos, xa recorre por aí. Mario Cortizo está falando das cantareiras e das mulleres que mantiveron a tradición e a narración oral desde moito antes que pensara nelas a Real Academia. Esta é a gran conferencia das Letras Galegas 2025. Sí, estades todos convidados a vir. Centro Cultural La Violeta, Maspons número 6, en Vila de Gracia. Mañá, día 20, ás 19 horas. Hasta mañá. Vémonos alí. Hasta logo.